7:27, eu creo que é unha hora perfecta para decir que traballei un pouco na tarde de hoxe. Eu tamén teño algunhas preguntas, querido doutor Viso, Rocío, Espiño. E é que últimamente estou me deitando moito así camán como por debaixo da almofada. E cando me levanto, decátome de que teño o brazo totalmente dormido. Entón sempre digo eu, doutor Viso, cal será a mellor postura para dormir? Terei que poñerme máis dereito, máis de lado? Que podería recomendarme, compañeiro? Que tal, Duarte? Mira, diría que a mellor postura é a que mellor nos sente a nós. Dito eso, porque temos unha anatomía que a veces determina esa postura, non? Diría que a mellor postura é do lado esquerdo. De lado esquerdo. Pero sobre todo para dous tipos de persoas. Aqueles que teñen refluxo, porque se nos poñemos do lado esquerdo pola colocación que queda o esófago e o estómago, evita ese refluxo, e as mulleres embarazadas. Vale? Cando unha muller está embarazada, se se pon do lado direito, eso comprime a vea cava e eso dificulta a circulación hacia a placenta, incluso produce compresión do fígado. Por tanto, sobre todo esos dous grupos de poboación deberían dormir sempre do lado esquerdo. Claro. 20 boca arriba. Boca arriba, sobre todo, para xente que ten dolores de espalda, vale? Pero hai que intentar alinear a espalda para que non haxa problemas. Entón, a almofada ten que ser cómoda e sería conveniente meter detrás dos xeonllos outra almofada para asentar ben o cu e a parte lumbar, senón queda arqueada e forzamos a parte lumbar. Que postura deberíamos evitar? Sobre todo, boca abaixo. Vale, porque aí comprimimos a caixa torácica, dificultanos a respiración. Pode haber un grupo de poboación que si lle vai a mellor dormir boca abaixo. Cales son? Aquelas persoas que roncan. Vale, que son as persoas que non poden dormir boca arriba, porque a gorxa, a lingua lle vai contra a gorxa e iso fai que ainda emitan máis oído e, por tanto, que está dormindo ao lado e ainda o pase peor, non? En definitiva, mellor do lado esquerdo. Duarte? Mellor do lado esquerdo. Teño moitas máis preguntas, querido doutor Viso. Outra cousa que me está pasando moito últimamente, que me dá un pouco de vergoña dicir en público, evidentemente, son as 7:30, sei que miña avoa me está vendo, está un pouco feo. Pero é que últimamente, doutor Viso, bábome. O sea, levántome pola mañá que parece que teño a cara que veño do Aquapar de Cerceda. Algo está pasando. Mira, hai xente que prácticamente todos, nalgún momento da nosa vida, babeamos a almofada. Habrá xente que dirá que non o fixo, pero iso é porque non se fixou. Levantouse, non mirou como estaba a almofada, pero todo lo fixemos en algún momento. E non é nada malo, senón todo o contrario. É dicir, nós, tanto polo día como pola noite, estamos producindo saliva. Que ocorre? Que pola noite, sobre todo en determinadas fases do sono, toda a musculatura se relaxa. E tamén se relaxa a musculatura da boca e a musculatura da gorxa. Pero nós seguimos producindo saliva. Entón, sobre todo, se nos poñemos de lado ou boca abaixo, simplemente a gravidade fai o resto, que sai a saliva da boca. Logo, se somos persoas que a mellor temos un proceso respiratorio, estamos con tos ou temos algún aparello na boca, eso pode facilitar esa saída da saliva. Pero significa que estamos dormindo ben, é dicir, que o sono é reparador, porque estamos relaxando a musculatura, o sea que non é nada malo, é antiestético, mellor é un pouco antihigiénico. Pois a facer a cama, Duarte, Viso. Duarte, que estás a facer, Duarte, Dime. pero non me fagas a cama xa. A ver, digo que hai que ser un pouco ordenado, Non xa se que me pode babo, facer polo a menos cama. que a xente diga, mira, o rapaz é limpo. Xa sei que tienes moi ordenado, pero non podes facer a cama xa. A cama hai que deixala polo menos entre media hora e unha hora. Hai que deixar que se E logo? ventile. Nunca cho dixeron. Perdón. Desfaime a cama novamente, ventílame eso. Pero, mora, espera que quito todo. Exacto, así sí. Aí. Pero saca o Tranquilo. edredón. Deixa que o colchón ventile. Por que debe ventilar, Claro, doutor? porque nós, cando estamos na cama, moitas veces Hai que o tiro ao suamos. chan. Ou simplemente soltamos células mortas, restos de pel, e iso é un alimento preferido para os ácaros. Por tanto, e os ácaros o que lle encanta é a humidade e o calor. Entón, temos que deixar a cama que ventile, que este fresca, para que eso non creza aí. E ademais, evidentemente, inda que a xente diga que non, todos emitimos algún tipo de olor despois de varias horas na cama, co cual esa acumulación de olores vai quedar na cama, vai quedar no colchón, e así tamén nos permite airear o colchón. Así que hai que esperar entre media hora e unha hora para facer a cama e non facer como facía Duarte, que xa estaba facendo inmediatamente, ten moita prisa. Duarte quere deixar o traballo feito. Ya está feito. Señores, señoras, todas as dúbidas que vostedes poden ter á hora de dormir,
Con noso querido doutor Viso. Grazas, compañeiro. Vou deixar por aquí e despois xa apañamos. Grazas, Duarte, que es un solete.